Bos días a todos. Acabamos de celebrar a reunión do Consello da Xunta e, como vimos facendo nesta situación extraordinaria, cinguirei a miña intervención os asuntos exclusivamente relativos ao coronavirus. Do resto dos asuntos ordinarios terán cumprida información na referencia ao Consello da Xunta. Como ven sendo habitual, trasladolle os datos sanitarios que temos pechado xa con as 21 horas do día de onte, 26 de marzo, que son os datos que estamos autorizados para facilitar diariamente de acordo coas instruccións do Ministerio de Sanidade. Neste momento, Galicia leva facendo 10.520 test diagnósticos e con data de onte eran positivos 2.212. Isto supón un incremento do 20% con respecto ao pasado día 25. En relación coa UCI, estamos con 98 pacientes en UCI, o que supón un 4,4% sobre o total de pacientes. En hospitalización estamos ocupando xa 557 camas hospitalarias con 557 pacientes. Este supón un 25,2% do total de pacientes e a domicilio están 1.537 pacientes tratándose con sintomatoloxía, pero poden estar no seu domicilio, que supón un 70,4% dos pacientes. No que se refire a altas, o número de altas dadas son de 67 pacientes dados de alta e o número de falecidos ascende a 45 falecidos neste momento. Este dato é de este momento. Todos os datos que acabo de facer referencia con anterioridade son os datos das 21 horas do día de onte, 26 de marzo. Esta é a situación na que estamos neste momento, como digo, con 98 pacientes en UCI e 557 pacientes hospitalizados, despois de nun conxunto de diagnosticados de 2.212 diagnosticados positivos, pero, sin embargo, fixemos máis de 10.500 probas, é dicir, aproximadamente o 20% dos pacientes que facemos probas son positivos, o 80% son negativos. En todo caso, isto non é máis que a información a data de onte ás 21 horas. Como ven, están aumentando os contaxios, están aumentando as hospitalizacións, o número de pacientes en UCI e os falecementos. Pero tamén é certo que se incrementan o número de altas. Número de altas estamos 67, número de falecidos 45, e, por tanto, hai motivos para seguir alerta, por suposto. Hai moitos motivos tamén para estar preocupados pola evolución da pandemia, pero quixera tamén decir que tamén hai algúns motivos para estar esperanzados e estar orgulloso do que estamos a facer entre todos. Porque é duro para milleiros de galegos non poder sair das súas casas, pero reitero, realmente o duro é estar nunhas urxencias dos hospitais, nas camas de hospitalización ou nas unidades de cuidados intensivos. É durísimo. E é durísimo para todos os profesionais sanitarios ter que tratar, diagnosticar, cuidar a todos estes pacientes. É tempo, por consiguiente, de ser responsables, de redobrar esforzos. Todo indica que estamos cada día evolucionando hacia arriba. É certo, en todo caso, que o total de contagios de momento é o 20% do total das probas. E é certo tamén que do total de contagios, preto do 67-70% son contagios benignos, é xente que pode estar na súa casa. Estamos preparándonos para o pico asistencial que vamos a ter no mes de abril. Xa anticipo que o mes de abril, salvo equivocacións moi abruptas, o mes de abril, desde o punto de vista asistencial, de presión hospitalaria, de presión de urxencias e de UCI, será peor que o mes de marzo. Esos son os datos que temos neste momento.
veñen por conseguinte, o decíamos onte na Diputación Permanente, no Parlamento, e tamén nas outras rodas de prensas que tivemos, veñen semanas duras, e a consecuencia non podemos baixar a garda nin caer no desalento. Seguir reforzando a nosa capacidade de resposta e o noso compromiso de seguir poñendo en marcha medidas para disminuir o impacto. E o compromiso de todos os galegos é estar confinados nas súas casas e, sobre todo, aqueles pacientes que deron positivo que están nas súas casas, estar aillados. Estar aillados para non perxudicar os seus familiares. Estar aillados para non perxudicar as súas parellas, os seus fillos, os seus pais. Ese é o obxectivo das máis de 2.000 personas que están en domicilio neste momento, que están diagnosticados, por lo tanto, eso é algo positivo, que saben que teñen ese virus, e que si se coidan e coidan os seus familiares, saldrán nos próximos días de este inferno. Isto, o que fixemos no Consello da Xunta hoxe foi tratar monográficamente medidas que afectan a decisións do Goberno para afrontar esta pandemia. Concretamente, adoptamos 10 medidas que se inclúen dentro de 6 apartados xenéricos. En primer lugar, a adquisición de novo material sanitario. En segundo lugar, un plan de liquidez co que a Tesourería da Comunidade Autónoma vai a dispoñer de 1.800 millóns de euros adicionais, ademais das entregas a conta e de todo o sistema de financiamento ordinario. Acabamos de suscribir con entidades financeiras pólizas por un valor de 1.800 millóns de euros para as eventualidades e para manter tamén o pago rápido ás facturas e aos proveedores do Servicio Galego de Saúde. En terceiro lugar, permitir as autoliquidacións dos 4 impostos autonómicos máis importantes se podan facer a partir do 30 de xuño. E, no caso de que dure a pandemia, sempre un mes máis de finalizar o estado de alarma. Por conseguinte, a mensaxe é para os galegos e as galegas que non se preocupen de pagar os impostos autonómicos, que isto non sexa a súa prioridade. Ninguén ten que pagar os impostos de sucesións, nin de doazós, nin de actos xurídicos documentados, nin o imposto de transmisións ata o 30 de xuño. E iso é unha mensaxe para miles de persoas. En cuarto lugar, os beneficiarios do bono alugueiro social que non teñan que facer fronte ao pago do alugueiro mentras se manteña o estado de alarma. En quinto lugar, vamos a dotar de ordenadores e conexión a internet a aquelas familias con menos recursos. E en sexto lugar, vamos a aboar os menús escolares mentras estén suspendidas as clases ás familias tamén con menos recursos. Estos son os 6 apartados nos que se inclúen as 10 medidas que vou a facilitar a continuación. A primeira, seguimos comprando gafas de protección, batas de alta protección, máscaras respiratorias cirúrxicas, luvas de exame e solución hidroalcohólica. Hoxe autorizamos un expediente por 6.700.000 euros para pagar o que xa compramos e para habilitar crédito do que seguimos comprando. En concreto, estos 7 millóns de euros, exactamente 6.700.000 euros, vale para a compra e o pago de 7.430.000 máscaras cirúrxicas e respiratorias, 7.230.000 máscaras cirúrxicas, 200.000 máscaras respiratorias. Vale tamén para pagar ou adquirir 625.000 batas de alta protección impermeables e 21.920 botellas de solucións desinfectantes, así como para adquirir materias primas para a elaboración de material desinfectante en Galicia e envases de tubos dispensadores para o material desinfectante que se está elaborando en Galicia. Con esta compra tramitamos por terceira vez de forma urxente a adquisición de material e de equipamento. Este equipamento e material vai destinado, por suposto, aos pacientes, aos profesionais sanitarios e tamén aos profesionais os maiores das residencias da terceira idade e das residencias de discapacidade. Boa parte del xa se atopa en camiño, outra parte xa está entregado e esperemos empezar a recibir este fin de semana boa parte do material que acabo de facer referencia.
A pasada semana recordarán que comprábamos aparatos para UCI o 20 de marzo, o 5 de marzo xa empezamos a comprar os primeiros aparatos da UCI, 34 unidades de ventilación non invasiva, 27 ventiladores volumétricos, equipos de radios X. En definitiva, sempre que hai Consello da Xunta, estamos comprando material, habilitando pagos para o material xa comprado e autorizando novos créditos para material que estamos neste momento negociando maioritariamente no gran país asiático, na gran fábrica do mundo na que está funcionando neste momento China. Outro asunto relativo ao material. O pasado venres fixemos un chamamento ao sector productivo galego. Está respondendo o sector productivo galego para intentar fabricar material en Galicia, e a tal efecto que xa estaba funcionando de facto, constituímos de dereito o Comité de Fabricación de Equipamento Sanitario. Ese Comité de Fabricación de Equipamento Sanitario ten como objetivo identificar os estándares de calidade e seguridade mínimo, os materiais que se queren ou que se poden fabricar en Galicia, autorizar a súa fabricación, sen prexuízo dos correspondientes expedientes de contratación, e en concreto ese comité está integrado por persoas da Consellería de Economía e Industria, a Axencia Galega de Innovación, o IGAPE, SES Galicia, Dirección Xeral de Comercio e Consumo, o Instituto de Seguridade e Saúde Laboral e, por suposto, tamén con responsables da Consellería de Sanidade e da Consellería de Servicios Sociais. Con esta comisión creamos unha plataforma que coordina a demanda de equipos de protección e a oferta ao tecido empresarial galego. Non é un momento fácil, pero temos que intentalo. Estamos comprando todo o que podemos en China. Simultaneamente estamos intentando atender as propostas que nos fan as distintas empresas galegas. Hai que cruzar esos datos, hai que habilitar os materiais que se poden facer en Galicia para que teñan a seguridade sanitaria para poder utilizalos. En definitiva, é unha cuestión difícil, pero estamos intentando. Por último, ademais de facer esta plataforma, estamos activando unha liña de axudas ou investimento para aquelas fábricas, aquelas industrias que queran producir material contra o virus, pois poder financiar a fondo perdido os gastos que conleven todo o cambio de procesos e, no seu caso, o axuste de fabricación de máquinas. Neste momento, o número de propostas das empresas galegas para fabricar material sanitario en Galicia ascende a 40 propostas. O sector téxtil e da confección comezou a fabricar 12.000 batas médicas. Hai 6 empresas que están neste momento a disposición desa fabricación. O Sergas tamén solicitou a industria a elaboración de mandís sanitarios impermeables e hai ofertas de produción de outros materiais como pantallas protectoras. Terceiro asunto dos 10 que lle refería. O Consello acaba de aprobar unha instrucción referente aos contratos de servicios e suministros da Xunta de Galicia que non poidan executarse pola crise sanitaria ou polas restriccións adoptadas quedarán suspendidos. Evidentemente, non quedarán suspendidos os que non estean afectados, quedan excluídos deste suposto, do suposto de suspensión, os que non estean afectados por esta situación e os que son indispensables para o interese xeral e o funcionamento básico dos servicios. Neste caso non quedan suspendidos, senón ao contrario. Pedimos celeridade na execución desos contratos de servizo. Compre destacar que a suspensión non suporá a resolución do contrato. Por lo tanto, intentaremos proseguir coa vida útil dese contrato. Simplemente se suspende a súa execución, se suspende as obrigas de entrega e se suspenden os prazos de fabricación ou de prestación do servizo. Continuará unha vez vayamos avanzando na disminución do estado de alarma e, no seu caso, na disminución do estado de alerta sanitaria. Se poderán, pois, ampliar o prazo de execución dos contratos de suministros e de servizos que queden suspendidos como consecuencia da pandemia. Que pasa cos contratos en fase de tramitación e non iniciados? Pois, excepcionalmente, poderán continuar cos procedementos referidos, os indispensables para o interese xeral, e tamén poderán iniciarse a tramitación de novos expedientes que sexan de utilidade para cuestións de interese xeral para a comunidade autónoma. En definitiva, esta instrucción, que será publicada a próxima semana, deixará, esperemos, máis tranquilos e máis informados a todos os provedores
dos distintos departamentos da Xunta de Galicia. A cuarta acordo é pois apoiar co personal que temos a disposición os concellos e a todos os cidadáns de Galicia. Como saben, o Servicio de Prevención e Extinción de Incendios está actuando como un servicio de asistencia a emerxencias no rural nesta situación excepcional, centrándonos na desinfección de instalacións de concellos de menos de 5.000 habitantes. A esos concellos onde a UME pois, non pode acudir porque está acudindo a cidades máis habitadas, pois a esos concellos nós e estamos prestando servicios co personal de extinción de incendios. O día de onte xa tiñan realizado desinfección dos exteriores, dos centros de saúde, dos centros de discapacidade, nos centros de residencias, un total de 150 pequenos concellos das 4 provincias galegas. Hoxe xa están sendo servidos por este personal de extinción de incendios. Hoxe vamos a chegar a 83 centros sanitarios e residencias. Vamos a seguir, pois, posibilitando este tipo de desinfección. Pois a isto queremos unir os axentes medioambientais, que son 150 efectivos axentes medioambientais que depende da Consellería de Medio Ambiente e que esperemos que a maioría voluntariamente se poñan a disposición tamén das necesidades que teñamos no rural. Vamos a facer unha bolsa de axentes voluntarios para que se podan incorporar os programas de desinfección e se podan incorporar outro tipo de programas que se concreten nas instruccións que se elaboran. Actuacións de vigilancia de camiños rurais e espacios naturais para facer cumprir as medidas de confinamento, tamén o seguimento de todas as actividades que se podan realizar no ámbito de cultivos, no ámbito da gandería, en definitiva, información e instrucción que se está pasando a estos 150 axentes medioambientais para buscar a súa sensibilidade e que se apunten como voluntarios a este tipo de actuacións. En quinto lugar, política de vivenda. Adoptamos 3 acordos relativos á vivenda. O primeiro, a Xunta asume a cobertura do 100% das axudas de bono de alugueiro social dos colectivos desfavorecidos mentras se manteña o estado de alarma debido á crise do virus COVID-19. Que quere dicir isto? Pois que aquelas persoas que na actualidade sexan beneficiarias dunha axuda ou amparo do programa Bono do Alugueiro Social non terán que facer fronte ao pago do alugueiro mentras se manteña o estado de alarma. A Xunta, pois, asumirá a totalidade da renda da vivenda mentras dure esta situación. Os bonos de alugueiro social é un diñeiro público que se pon a disposición das familias, non cubren o 100% do alugueiro. O que van a facer ahora a Xunta de Galicia é, ademais de ese bono, pois cubrir o 100% do alugueiro durante os meses que dure a alarma a todas estas familias. Estamos falando de 700 familias que teñen bono de alugueiro e que a partir de agora ese bono será ampliado pola totalidade da renda que pagan mensualmente. A primeira decisión. A segunda é que convocamos axudas en 2020 para vivenda a víctimas de violencia de xénero. Esta convocatoria non se suspende, ao contrario, se reactiva e se fai unha concesión do bono de alugueiro social no marco do Pacto de Estado contra a violencia machista. É un colectivo que evidentemente non pode esperar. Este colectivo está destinado a mulleres víctimas de violencia machista nunha relación de convivencia e de dependencia económica do seu agresor, tamén a víctimas de trata con fins de explotación sexual, de dependencia da persoa que manteña sobre ele unha relación de dominación. Tamén poden ser beneficiarias as mulleres que sufren o asasinato dos seus fillos ou fillas, de mans do maltratador, e tamén os fillos e fillas menores de 30 anos das víctimas mortais de violencia machista. Activamos, pois, esta convocatoria por un importe de algo máis de 2 millóns de euros e esta axuda equivale ao 50% do importe máximo que pode acadar o prezo do alugueiro da vivenda en cada zona. Estamos falando entre 225, 200 e 175 euros o mes en función da zona e do prezo do alugueiro. Esta axuda pode chegar ata 3 anos. É unha axuda de 1 ano prorrogable ata 3. E poderánse solicitar, ademais, unha axuda complementaria de 600 euros no caso de que sexa un contrato novo de alugueiro.
E a terceira decisión en materia de vivenda é que os adxudicatarios de vivendas de promoción pública en réximen de alugueiro, vivendas de titularidade do Instituto Galego de Vivenda Solo e que estén en alugueiro, e tamén os locais comerciais de propiedade do Instituto Galego de Vivenda Solo que tamén estean en alugueiro, o que facemos é non xirar os recibos desde abril e mentras se manteña a actual situación de estado de alarma. O que facemos en definitiva é aprazar estes recibos de alugueiro, no mes de abril non se xira ningún, e durante todos os meses que dure, se é que dura máis o estado de alarma, pois non se pasarán o pago, o cobro, este tipo de recibos. Estamos falando de 3.500 familias que se apraza o pagamento dos recibos de alugueiro e tamén a 42 titulares de locais comerciais. Isto supón un aprazamento mensual aproximadamente de 300.000 euros, que benefician, como digo, a 3.000 familias e a 42 titulares de locais de negocio. Sexto acordo, recursos para a educación. Compre dotar, seguir dotando os docentes de ferramentas necesarias para que podan continuar o seu traballo lectivo dentro das súas casas e, por suposto, tamén dotar de ferramentas os estudantes para que podan estar conectados cos seus profesores e poder así continuar na medida do posible co programa lectivo e cos contidos lectivos do curso 2020-2021. O sistema educativo galego xa conta cunha importante trayectoria en integración das TICs nos centros educativos. Hai varias ferramentas que os profesores e os alumnos os coñecen ben, as páxinas web dos centros, as aulas virtuais na que os docentes poden organizar contidos e comunicarse co alumnado, e o repositorio de contidos educativos digitais do espazo Avalar e a aplicación Avalar móvil, entre outras ferramentas. Hoxe o que facemos é como poden imaginar, o número de usuarios das ferramentas digitais disponibles está sendo crecente nestes días. Por darlle algún dato, a última semana se multiplicou por 3,4 o número de doentes creadores de contido que acceden diariamente aos portais educativos. Estamos falando de unha media de 1047 de media, están 1047 docentes están creando contidos digitais. Ademais dos contidos digitais que xa temos nos repositorios, hai máis de 1000 profesores de media que están creando contidos que os suben para que poidan os seus alumnos utilizalos. Tamén na última semana se incrementou nas aulas virtuais o número de usuarios. A media é de 39.447 alumnos conectados, máis do dobre que nas semanas previas. É aproximadamente unha taxa equivalente a metade dos alumnos de secundaria. Están conectados de forma ordinaria e, en consecuencia, entendemos, están facendo o seguimento lectivo. E por iso, hoxe o que vamos adoptar unha serie de criterios. Actualmente hai entre 75.000 e 80.000 usuarios, profesores e alumnos que se conectan diariamente ás plataformas de contidos da Xunta. Si sumamos os profesores e os alumnos que están conectados diariamente, as plataformas educativas nos dá entre 75.000 e 80.000 usuarios diarios. E tamén temos identificado que en torno a 7.000 docentes están accedendo a estas plataformas, insisto, sin menoscabo dos canles que teñen eles de forma adicional. Pois ben, hoxe mercamos 1.000 ordenadores máis para familias con menos recursos e lle facilitamos ese ordenador financiado con fondos públicos e unha conexión á rede, que será gratuita, grazas á colaboración dos operadores R, Vodafone e Orange. Ademais, contarán cun soporte premium que lles facilitará resolver dúbidas e incidencias, e esta medida é tanto para o alumnado de secundario, bacharelato e formación profesional que recibirá os equipos a través dos centros. Temos actualmente 27.000 ordenadores públicos onde hai contidos digitais e agora vamos a conseguir ata 28.000, 1.000 máis dos 27 que xa estamos traballando. Segunda medida. Poñemos a disposición de máis de 33.000 docentes do ensino público unha plataforma de videoconferencia coa que poderán interactuar co alumnado e familias e, por tanto, impartir clase en tempo real.
Isto é casi o 98-99% do profesorado. Tendrán un link no seu ordenador para poder incluirse na plataforma de videoconferencia cos alumnos dende a súa casa a casa dos alumnos. E a terceira medida será dar a máxima visibilidade no portal educativo a un espazo que reunirá as principais ferramentas tecnolóxicas a disposición da comunidade educativa, e a partir da próxima semana tamén se incluirán videotutoriais para explicar o uso das ferramentas no caso de que fora necesaria. E, en cuarta medida, en ámbito educativo se habilita ao profesorado e alumnos o acceso aos recursos digitais editoriais de eDigsgal. Como saben, o eDigsgal estaba só para aqueles alumnos que tiñan ordenadores financiados con fondos públicos, 27.000. Mais os 1.000 que compramos esta semana serían 28.000. Pois esta medida supón abrir esos contidos digitais a toda a comunidade educativa, a 95.000 alumnos que cursan quinto e sexto de primaria e primeiro e segundo de secundaria. Por lo tanto, estes alumnos que teñen ordenadores públicos ou ordenadores financiados polas súas familias poden entrar nos contidos digitais do programa eDigsgal. Insisto, alumnos de quinto e sexto de primaria e primeiro e segundo de secundaria. E a quinta medida no ámbito educativo é a FP. Na formación profesional poñemos a disposición do profesorado materiais didácticos. Recompila material de 60 ciclos diferentes e implica 140 módulos profesionais e 21.334 horas de formación curricular. E tamén se porán en aberto todos os materiais utilizados nas modalidades de FP a distancia en Galicia, que inclúe 74 ciclos e 37.757 horas de formación curricular. En definitiva, a ampliar o ensino ás casas. A pesar de todos os problemas de cobertura que aínda ten Galicia, temos colexios dotados con 100 megas, nos gustaría que estuveran todos os fogares. Certamente isto cos medios das empresas de telecomunicación de momento non están conseguidos, pero o que sí é que estamos traballando e ampliando todas as posibilidades das TICs e todas as nosas capacidades. Facilitar o seguimento do curso escolar nesta situación de emerxencia sanitaria é o obxectivo. Máis de 30.000 profesores están conectados con distintas ferramentas. Creo que é un excelente dato, considerando que en infantil pois isto non é necesario, creo que é un excelente dato. Por último, no ámbito educativo, o sétimo acordo dos 10 comunicados. Vimos de aprobar unha orden de axudas de carácter directo ás familias do alumnado beneficiario de bolsas de comedor escolar, cuxo servicio xestiona a Xunta mentras estean suspendidas as clases. Aboaremos os menús escolares de todos os días lectivos mentras estean suspendidas as clases presenciais aquelas familias que durante o curso son beneficiarias en centros co servicio xestionado pola Xunta. Estamos falando de todas as familias que teñen unha bolsa de comedor gratuito, é dicir, que non pagan nada polo servizo, ou aquelas familias que pagan €1 o día polo servicio de comedor. Estamos falando de 45.000 alumnos, en consecuencia, mayoritariamente casi a 40.000 familias, considerando que pode haber familias que teñan 2 fillos neste momento con beca de comedor. Serían 40.480 usuarios con comedor gratuito que recibirían €2,5 o día durante todos os días que dure a suspensión das clases e 3.813 semigratuito que pagan €1 que neste caso recibirían €1,5 o día durante todos os días lectivos que dure a suspensión docente. Adicionalmente, tamén tomamos a decisión de incluir tamén os usuarios das escolas infantís. Chegaremos a 6.877 familias que teñen os seus fillos nas escolas infantís que estaban con beca de comedor e que neste momento están pechadas esas escolas infantís e, por lo tanto, non poden beneficiarse de esta beca. Vamos a publicar a orde no Diario Oficial de Galicia e as familias beneficiarias poderán presentar a solicitude ata o día 6 de abril a través da sede electrónica da Xunta de Galicia. O que pretendemos, pois, é atender aquelas familias
que están asumindo un custe engadido dos menús diarios dos seus fillos ou das súas fillas e que estaban, si o curso seguira o seu cauce, estaban sendo financiadas con diñeiro público. Estamos falando de un total de 51.877 familias. 45.000 familias, ou 45.000 alumnos exactamente, de ensino, máis 6.877 familias das escolas infantís das guarderías. Octavo acordo, de carácter económico. Recordarán a pasada semana que tomamos unha serie de decisións no ámbito económico, basicamente 3, o aprazamento de cotas de amortización e dos xuros de liquidación do primeiro semestre de todas aquelas empresas que teñen un préstamo da Xunta de Galicia, xa sexa do IGAPE ou do SES Galicia. Estamos falando dunha carteira de préstamos de 265 millóns de euros. Pois ben, a todas esas familias ou empresas que teñen este préstamo non quedan aprazado os xuros e a amortización ata o 30 de xuño. Tamén adoptamos a decisión de poñer 10 millóns de euros para financiar, ou decíamos antes, a reestructuración das empresas que queran producir material sanitario ou parasanitario contra o virus. E por último, recordarán que inyectamos de inmediato liquidez nunha liña de financiamento para mobilizar 250 millóns de euros. Pois ben, hoxe o que facemos é activar boa parte desta liña. En concreto, poñemos 30 millóns de euros de fondos públicos para permitir a movilización destos 250 millóns de euros en préstamos que contribuirán a paliar os efectos do coronavirus no tecido empresarial galego, asumindo a Xunta de Galicia a totalidade dos préstamos concedidos nesta liña. É dicir, se trata de inyectar liquidez aos autónomos, inyectar liquidez ás pequenas empresas, inyectar liquidez ás medianas empresas e que os xuros, os intereses de esos préstamos sean financiados íntegramente pola Xunta de Galicia por un valor de 30 millóns de euros de custe. Esta liña de financiamento para autónomos e PEMES cubrirá operacións do dobre dos custos salariais do ano anterior ou do 25% da cifra de negocio anual cun máximo de 200.000 euros de préstamo. Os beneficiarios terán 4 anos para amortizar estes préstamos e a Xunta se fai cargo durante estes 4 anos dos intereses. Dentro destes 4 anos, o primeiro ano será de carencia, tanto de pago de capital como de pago de interese. A Xunta pagará os intereses aos bancos, evidentemente, pero os usuarios terán un ano de carencia máis 3 anos para devolver os préstamos e os xuros serán de conta da comunidade autónoma. Isto vai a beneficiar a 208.000 autónomos, no caso de que os necesiten, e tamén ás pequenas e medianas empresas que, como ustedes saben, chegan a ata 250 traballadores e ata 50 millóns de euros de facturación. Eso é o concepto legal de pequena e mediana empresa. Por conseguinte, o que vamos a facer é inyectar liquidez os autónomos que non poderon facturar este mes, dándolle préstamos ata 200.000 euros, cun ano de carencia, 3 de amortización e con interese 0. Interese financiado pola comunidade autónoma. Isto de media supón, no caso de que o autónomo pedira os 200.000 euros, unha axuda directa de 9.000 euros, que é o que custaría ese préstamo durante 4 anos desde o punto de vista dos intereses. Por conseguinte, o que queremos é que o próximo mes un autónomo que o necesite, que o pida, teña un préstamo de ata 200.000 euros que supón o 100% dos gastos salariais que tuvo o ano anterior ou o 25% do total de facturación do ano anterior, cun máximo en ambos os dous casos de ata 200.000 euros, libre de intereses durante 4 anos. Isto, como digo, supón 9.000 euros por autónomo no caso de necesitar estos 200.000 euros de préstamo.
Penso que isto é unha inxección de liquidez importante para que podan facer fronte aos pagos de nóminas ou de proveedores, e supón tamén unha certa tranquilidade porque ten 4 anos para devolvelo e durante o primeiro ano non ten que devolver nada. E supón tamén, lóxicamente, unha inxección de dineiro público adicional de 30 millóns de euros con cargo á Xunta de Galicia. Vamos a seguir traballando, estamos facendo consultas con todos os axentes sociais, cos sindicatos, cos axentes económicos, para seguir elaborando medidas, creo que interesantes como esta, e algunha medida que podamos seguir adoptando nas próximas semanas. Por lo tanto, os temas económicos, que son moi importantes, sin dúbida, son temas que iremos abordando simultaneamente os temas urxentes e emerxentes, que son os temas sanitarios e os temas sociais. E por último, no ámbito tamén da economía, tomamos outros 2 acordos, que os impostos de transmisións patrimoniais, de actos xurídicos documentados, de sucesións, de doazós e tributos do xogo non se paguen ata o 30 de xuño. Por tanto, que ningún galego estea preocupado por pagar os impostos á comunidade autónoma, e isto beneficia a 32.000 persoas ou empresas cada mes, que tiñan que estar aboando os impostos normais cando producían algún tipo de base imponible, de acto xurídico sometido a un imposto. Isto supón, como digo, beneficiar a 32.000 personas ou empresas mensualmente, e esta medida supón pois unha perda de recaudación por parte da Xunta de Galicia de 35 millóns de euros ao mes, considerando que xa cobramos xaneiro e febreiro, que non houbo o problema da pandemia, supón 4 meses, un custe de baixada de ingresos da comunidade autónoma de 140 millóns de euros por trimestre, 35 millóns de euros cada mes. Digo e insisto, ata o 30 de xuño, que ninguén se preocupe de pagar impostos autonómicos. Si digo tamén que no caso de que o problema de alarma ou o problema económico siga durante os próximos meses, pois non se pagarán impostos e se empezarán a pagar transcurridos 30 días desde a finalización do estado de alarma. Por suposto, os impostos medioambientais que pagan as empresas, o canon eólico, o imposto sobre augas encoradas, etc., esas sí se pagan porque, evidentemente, os temas medioambientais prosiguen. Eso sí, se pagan de acordo coas emisións. Se baixan as emisións, lóxicamente pagarán menos. Estamos referíndonos aos 4 impostos os que antes lles comentaba. E o último acordo é activar un plan específico para mellorar a liquidez da Xunta de Galicia, co fin de compensar a disminución da recaudación como consecuencia do aprazamento dos impostos autonómicos e co fin de axilizar o pagamento das facturas, que é clave neste momento para os autónomos e para as pequenas e medianas empresas. Hai casi 5.000 proveedores da Xunta de Galicia. E estes proveedores teñen que ter a seguridade de que a Xunta de Galicia vai a pagar, e a pagar coa maior rapidez posible. E para isto a Tesourería da nosa comunidade acaba de dispoñer de 1.800 millóns de euros adicionais aos que xa ven dispoñendo mensualmente como consecuencia da recaudación dos impostos da renta e do IBE, que é o noso sistema de financiamento. Por tanto, con estos 1.800 millóns de euros adicionais vamos a afrontar os pagamentos ordinarios, as nóminas, as cotizacións de seguridade social, o pago ás farmacias, axilizar o pagamento das facturas a proveedores da Xunta e afrontar gastos extraordinarios, como os que estamos afrontando no ámbito dos servizos sociais e no ámbito da sanidade. O goberno galego, pois, contará cunha potencia de liquidez superior a un período normal de actividade. E o queremos decir para mandar unha mensaxe de confianza. Vamos a ver se pechamos o mes de marzo cun tempo medio de pago de facturas de un máximo de 15 días, mantendo así probablemente Galicia dentro das comunidades autónomas con menor tempo para o pago de facturas. Como digo, o número de proveedores da Xunta de Galicia está entre 4.478 e 4.642. Estamos falando de moitos proveedores mensuais. E desos, 2.300 son pequenas empresas, 953 son autónomos, 611 son sociedades anónimas, 232 son entidades sociais sin ánimo de lucro, maioritariamente do ámbito da discapacidade e do ámbito dos maiores, e ademais temos, lóxicamente, que atender as 1.300 farmacias
dos colexios de farmacéuticos que temos que pagarlle os medicamentos que retiran todos os cidadáns galegos. Evidentemente que se alguén quere pagar nos prazos, quere autoliquidar os impostos, o pode facer, sin ninguna dúbida. Isto do aprazamento é voluntario, non é obrigatorio. Evidentemente, era unha concreción que entendemos debíamos de facer por si alguén considera que ten capacidade económica para pagar, pois pode pagar nos prazos establecidos. Esta medida é para aqueles que non teñen capacidade económica ou que consideran que deben de facer, pois, por criterios de prudencia, unha maior tesourería familiar ou empresarial e teñen a posibilidade de prorrogar esos impostos a partir do 30 de xuño. Estas son as 10 medidas desde o punto de vista social, desde o punto de vista sanitario, desde o punto de vista educativo, desde o punto de vista de vivenda e tamén desde o punto de vista económico e de pagos da comunidade autónoma que estudiamos no Consello da Xunta e que aprobamos, ademais de outros asuntos que non damos conta, dado que facilitaremos os medios de comunicación a través da reseña do Consello da Xunta. Quedo a disposición se houber algunha pregunta. Moitas grazas. Sí, temos varias preguntas. Telecinco pregunta que se ten sabido que o goberno comprou 50.000 test defectuosos, pregunta pola súa opinión. Ademais, se cree que se deben endurecer as medidas de confinamento, por exemplo, pechando obras. Es evidente que es un jarro de agua fría para todas las expectativas que teníamos en los servicios de salud, no hay ninguna duda, ¿no? ¿Por qué? Porque los test son fundamentales. El test de extracción y el test de tratamiento es fundamental, primero para concretar qué número de personas están contagiadas y decirles que no pueden más que estar confinadas en sus habitaciones para no contagiar al resto de la familia y, por supuesto, también para el trabajo ordinario en los servicios de urgencia y en las plantas de hospitalización. Yo creo que hay que seguir intentando con toda intensidad comprar test, pero también digo que el mercado está complicadísimo y nada se puede dar por hecho hasta que tengamos los test en los respectivos hospitales. Hay veces que se compran suministros y ya están cerrados y ya está el prepago y está incluso adelantado un pago y posteriormente, por distintas cuestiones, ese pedido no fructifica, ¿no? Y yo quiero entender las dificultades que está teniendo el Gobierno de España en la compra de material, lo tengo que entender y no intento disculparlo, pero sí entenderlo, porque en este momento hay una enorme presión en el mercado sanitario, en el mercado parasanitario. Están todos los países del mundo comprando. Está el Reino Unido, está Francia, está Italia, está Alemania, por supuesto está España, está Estados Unidos, y hay enormes tensiones en el mercado. Y por consiguiente yo lo que quiero es animar al Gobierno de la Nación a que siga intentando comprar y que siga intentando garantizar el suministro del material sanitario a los servicios sanitarios, con independencia de que ahora ya los servicios sanitarios también estemos intentando comprar después de la clarificación de la que fuimos notificados hace unos días por parte del Gobierno central. En relación con la apertura de actividad o el cierre de actividad, yo quiero decirle que en el estado de alarma lo que no debemos es alarmar todavía más, y los criterios de actividades económicas permitidas me parecen con carácter general correctos. En la construcción, si se mantienen las distancias de 1,5 metros entre operarios, entiendo que deberían de intentar mantener la actividad de la construcción. Cuestión distinta es que haya operarios que estén trabajando en tajos muy juntos, que haya operarios de una edad avanzada, con algunas patologías adicionales, patología de base, y que a esos operarios lo lógico es que el equipo de seguridad de la empresa les advierta y les aparta del trabajo ordinario de construcción. Pero con carácter general, parar toda la construcción en nuestro país entiendo que es una decisión incorrecta. Eso sí, insisto, la construcción que se mantenga tiene que ser de acuerdo con los criterios de seguridad y de salud laboral de la empresa, dentro del contexto del criterio de seguridad laboral que ha marcado el Gobierno.
Y la clave, como en toda actividad económica, es la distancia entre las personas que están trabajando y el propio estado de salud de las personas que siguen intentando mantener una llama encendida de la economía española. Televisión de Galicia, coida que conta co apoio adecuado dos grupos parlamentarios tras o debate de onte na Diputación Permanente? Eu creo que sí. Evidentemente hai algunha discrepancia que onte no debate quedou posta de manifesto, pero o número de coincidencias fronte o número de discrepancias é mayoritario ás coincidencias que as discrepancias. A agencia EFE pregunta si valora la Xunta concluir el curso escolar por medios telemáticos, en qué etapas y dado que no todos los alumnos tienen acceso a esos recursos, qué medidas podría adoptar la Xunta para garantizar que no se queden atrás. Yo no creo que sea el momento de poner datas, no creo que sea el momento de poner fechas, y mucho menos fechas ciertas. Y para volver al colegio tampoco. El pasado miércoles, me comenta la consejera de Educación, Ordenación Universitaria y Formación Profesional, hubo una videoconferencia en la que no se abordó la vuelta a las aulas. Por eso nos hemos quedado aparentemente muy sorprendidos de que la ministra pues haya dado fechas de vuelta a las aulas. No se abordó esa cuestión y por consiguiente no podemos en este momento, al menos desde la responsabilidad educativa de Galicia, informar a las familias de fechas ciertas sobre la vuelta a las aulas. Lo que sí quiero es aprovechar a los profesores y agradecerle a los profesores lo que están haciendo desde sus casas y animarles a que prosigan e insistan, porque esto proseguirá probablemente como mínimo todo el mes de abril. Y por tanto no podemos perder pues la mitad del mes de marzo y las 4 semanas del mes de abril. Y le quiero agradecer a todos ellos su conectividad y su interacción a través de Internet con sus alumnos y con sus alumnas. Pero, insisto, este no es el momento de dar fechas ciertas, porque cualquier fecha cierta que demos hoy puede convertirse en una fecha incierta en una semana. Antena 3, ¿se ha pensado en un plan de emergencia sanitaria en Galicia y, en caso afirmativo, en qué consistiría? Claro que hemos pensado en un plan de emergencia en Galicia. Tenemos un plan que está supervisado por los representantes clínicos de todas las áreas sanitarias y por todos los gerentes de las áreas sanitarias. Y tenemos un plan en función del porcentaje de hospitalización y del porcentaje de ocupación de las UCIs gallegas. La primera decisión que ya adoptamos a finales de febrero, concretamente el 1 de marzo, ya la hicimos pública, fue empezar la compra de aparatos de UCI. Y desde el 1 de marzo hasta la fecha no hemos parado de comprar y de contratar personal y también material sanitario. Hemos contratado a todos los médicos internos residentes, a todos los MIR, con contrato de adjunto, por lo tanto, contrato de facultativo especialista de área en todos los hospitales gallegos, a los 352 que tenemos y que finalizaban su formación en el mes de mayo-junio. Hemos contratado también a todas las enfermeras que se estaban formando y que finalizaban su curso en el mes de mayo-junio. Y hemos contratado ya desde principios del mes de marzo a otros 60 profesionales para mejorar la dotación. Tenemos que contratarles, primero porque les necesitamos, segundo porque tenemos que cubrir las bajas del personal que está contagiado y que está en cuarentena para mantener su salud y para no contagiar a los pacientes ni a sus familiares. Por consiguiente, estas contrataciones las hemos realizado tanto de material como de personal. Adicionalmente, tenemos un plan de contingencias de UCI y hemos incrementado un 71% las camas de UCI, que las tenemos ya activadas, pero probablemente no nos lleguen. Y por lo tanto, en este momento seguimos comprando respiradores. Y hoy también le pido el auxilio al Gobierno de España. No es lo mismo comprar respiradores en China para 2.700.000 gallegos que comprar respiradores para 47 millones de españoles. Por tanto, sí tenemos 4 fases. Estamos en la fase 2. La fase 3 probablemente empiece la próxima semana, y la fase 4, que es la fase álgida, probablemente empiece en la segunda semana de abril, primera semana de abril. Todo esto
tiene una cierta incertidumbre por la curva epidemiológica. La respuesta es que sí, sabemos lo que vamos a hacer, sabemos cómo lo vamos a hacer y solamente nos falta material de UCI para poder complementarlo y también test de diagnóstico y de extracción para poder hacer una secuencia adecuada de pacientes y de personas que, teniendo el virus, lo razonable es que se queden en su domicilio porque no presentan síntomas graves. Sí, respecto aos test, preguntan si Europa Press lle consta que o goberno dera instruccións aos proveedores para que non vendan test ou outros materiais ás comunidades. E hai outra pregunta sobre si chegou algúns dos test rápidos a Galicia dos lotes do Ministerio que foron devoltos. Eu prefiro que este tipo de cuestións as comentemos finalizado o estado de emerxencia sanitaria. Non porque non quera respostar, sino porque creo que neste momento o máis prudente é manter esos asuntos fora do debate político, intentar coordinarnos a maior das posibilidades e coa maior das intensidades co goberno central. Evidentemente, as distorsións que se producen ás veces son comunicadas, eso sí, ao Ministerio de Sanidade de forma continuada e constante, ás veces de forma diaria ou días alternos. Pero neste momento, eu insisto, fixen un chamamento, eu sigo facendo, igual que todos os meus colegas presidentes autonómicos, de que temos un problema de suministro de material, eso sigue estando constatado. Seguiremos falando no futuro de como foron transcurrindo estes días e as dificultades adicionais que temos aos servicios de saúde. Sobre os test rápidos non me consta que cheguen test rápidos, entendendo por test rápido o test en sangue de pinchazo e ao cabo de 10-15 minutos saber si eso é positivo ou negativo. Non me consta que chegaran. Sí, nos están chegando test que estamos movilizando en algunhas máquinas que temos en algúns hospitais, que con esos test podemos dar moitos máis diagnósticos por hora dos que tiñamos antes das PCR tradicionais que tiñamos nos hospitais. Esos están chegando non a través do Ministerio, senón a través dos laboratorios cos que temos unha relación contractual dende sempre. Pero test rápidos para aplicar a cada paciente a través de un pinchazo, eso que a min neste momento non me consta. El diario.es pregunta se interveu xa a Xunta algún recurso da sanidade privada ou prevé facelo para que acheguen recursos á loita contra o coronavirus e si sabe cantos maiores están nas residencias integradas e cal é o seu estado de saúde. Nesa liña hai outros medios que preguntan si hai previstas a apertura de máis residencias integradas. Neste momento, por imperativo legal, todo o sistema sanitario concertado ou privado está a disposición das autoridades sanitarias. Nos estamos remitindo pacientes cando o xerente de área considera oportuno. Remitimos pacientes de hospitalización a distintos centros concertados ou privados, sempre que cumplan esos centros concertados ou privados as características de hospitalización de un paciente afectado por este virus. Non me consta que haxa reticencias aos traslados nin que haxa reticencias ás solicitudes do sistema sanitario público. No caso de que as houbera, evidentemente, pois actuaríamos a través da inspección sanitaria. A segunda cuestión era sobre as residencias integradas, se canta xente había se prevían abrir máis. Desde que empezou a pandemia, tanto na conferencia que temos os domingos co presidente, entre todos os presidentes autonómicos, e tamén a través dos medios de comunicación, sempre trasladei que unha das prioridades máis importantes son as 22.000 personas que están ingresadas nas residencias. Por qué? Pola súa idade e polo impacto de este virus en personas de idade avanzada. Persoas que teñen unha capacidade pulmonar inferior a unha persona xoven, a un adulto de 50 anos, pois as persoas de 70, 75, 80, 85, 90, lóxicamente teñen unha dificultade adicional que é a súa idade. Neste momento, o grado de afectación de persoas xa diagnosticadas nas residencias da terceira edad co virus está no 1% aproximadamente. Por lo tanto, estamos
todavía nunha fase inicial de virus nas residencias da terceira idade. Certamente todos os que traballan nas residencias están tratando de illar na medida de posibilidades as persoas que xa teñen o test, por lo tanto confirmado, ou as persoas que teñen os síntomas. E fago un chamamento ao respecto. Se un maior ten insuficiencia respiratoria, sobrevida, non pola súa patoloxía inicial, senón porque sobreven ese problema, ou ten unha fiebre que antes non tiña, automáticamente hai que aillalo, con independencia do test. O test único que vai é a confirmar a existencia do virus. Antes de que exista o test, con esa sintomatoloxía, o maior hai que aillalo na residencia automáticamente. Por tanto, é un erro pensar que mentre non teñamos un test positivo, non temos que facer nada co paciente. En ningún caso. Con este maior, muller, home, que este nunha residencia de terceira idade, que teña síntomas, automáticamente hai que aillalo con independencia de que teñamos confirmado mediante test si ten ou non ten o virus. Porque no 90 e pico % de posibilidades é que ten ese virus. Como ten un paciente xoven que ten esa sintomatoloxía. Pero no caso dun maior, evidentemente ese risco é exponencial pola súa propiedade. Si facemos un examen das persoas que nos están morrendo, pois a maioría son persoas maiores, que non aguantan ese virus unha vez que se inclúe no seu sistema respiratorio e unha vez que chega aos alveolos e invade os pulmóns. Insisto, estamos intentando illar ao máximo e garantir ese illamento aí onde non sexa posible, e por suposto que sí creo que o lóxico é que teñamos que ter máis residencias monitorizadas desde o punto de vista sanitario, o que se chama residencias integrais, por cuestións de prudencia, por cuestións de cautela e por cuestións de que neste momento todavía estamos con 1% de pacientes nas residencias infectados polo virus. E este 1% estou convencido que vai a subir, porque subiu e está subindo noutras comunidades autónomas a unhas porcentaxes moi superiores a este 1% que de momento temos en Galicia. Insisto, subirá nas próximas semanas. En segundo lugar, si temos que ter previstas residencias máis medicalizadas e máis integradas no sistema sanitario. E terceiro, todos debemos de aillar os maiores que teñan sintomatoloxía con independencia de que teñan ou non o test de confirmación. Antes do test, se hai síntomas, o lóxico, lamentablemente, é que esos síntomas dean positivo no test. Galicia Confidencial fala de críticas dos concellos por envío de material en mal estado e pregunta se a Xunta non comproba este material e despois se reconecendo que tiña material en stock, por que ese material non chega aos centros sanitarios e residencias mentres que se anuncia o destino de outro material a Madrid. Creo que este asunto xa o comentamos onte no Parlamento, está suficientemente explicado e está suficientemente acreditado. En consecuencia, non creo que sexa necesario volver a insistir no mesmo. No relativo a los respiradores de Madrid, que sí ha tenido eso un impacto muy sorprendente, yo quiero decirles que ayer lo he intentado explicar en el Parlamento. Esto no es un sálvese quien pueda, esto es un salvémonos todos los que podamos. Y así es como tenemos que actuar. Esto de que si se muere gente fuera de Galicia no nos importa, y si tenemos algunos respiradores que aún no estamos utilizando y que no prevemos utilizar hasta dentro de las próximas semanas, esos respiradores no se los vamos a prestar a nadie, nosotros no estamos de acuerdo con esto. Por supuesto que estaríamos más aliviados si todo el material que todavía no necesitamos nos lo quedásemos. Pero eso es ir en contra de los planteamientos éticos y morales mínimos que debe tener cualquier persona. Y creo que más que nunca o estamos unidos o nunca cobrará sentido la frase de estar unidos más que ahora. Por consiguiente, vuelvo a reiterar, nosotros no vamos a practicar el sálvese quien pueda, sino salvémonos todos los que podamos. Y en ese aspecto quiero decirle que esa cesión de respiradores la hemos hecho y la volveríamos a hacer. Y eso es lo mínimo que podemos hacer por miles de personas que están teniendo enormes dificultades en Madrid.
Y además estoy convencido que cuando esta ola se produzca en Galicia en el mes de abril y lo lógico sea que la ola de afectados baje en la Comunidad de Madrid, Madrid va a ser igual de solidario o más de lo que ha sido Galicia. Por tanto, que nadie se llame a engaño. Que nadie se llame a engaño. Lo que se ha hecho es lo correcto. Y si pudiésemos donar más o ceder más, lo haríamos. Y lo hemos explicado en el Parlamento y no tengo ningún inconveniente en seguir explicándose a cualquier persona que me pida explicaciones al respecto. He asumido esa responsabilidad, mantengo esa responsabilidad y mantengo esa decisión. La Voz de Galicia, como se explica a desproporción de contagios e mortes entre a provincia de A Coruña e de Pontevedra e cal é a área sanitaria de Galicia con máis problemas para atender a carga asistencial polo coronavirus? A Coruña vai, sobre todo a área sanitaria estricta da Coruña, vai por riba como consecuencia do foco que tuvemos nun centro cívico na propia cidade da Coruña. Aí se disparou o número de infectados e ademais ese foco afectaba a un colectivo de personas maiores. Por tanto, digamos que a área sanitaria da cidade da Coruña foi o noso Madrid nas primeiras semanas. E de feito, o número de pacientes que están ingresados e que están en UCI na área sanitaria da Coruña pois é superior como consecuencia efectivamente de ese foco que inicialmente tuvemos e que foron detectados. Por conseguinte, esa é a explicación. Vigo, paulatinamente, se vai acercando os datos da Coruña como consecuencia de que é unha cidade moi poblada e as posibilidades de contagio son superiores. Lugo e Ourense teñen menos posibilidades de contagio por 100.000 habitantes porque son cidades máis pequenas e hai unha maior dispersión de poboación en concellos de 1.000 habitantes, concellos de 2.000 habitantes. En definitiva, canto maior dispersión desde o punto de vista de residencia ou de fogar, menos posibilidades de contagio. Eu creo que desde o punto de vista epidemiolóxico esas son as causas, maioritariamente. Coruña, porque o foco inicial empezou en Coruña, afectando a maiores. Vigo, porque pouco a pouco se vai incorporando, dado a zona conurbana de Vino de 500.000 de habitantes. E, en terceiro lugar, Lugo e Ourense estarán máis protegidas como consecuencia de que as cidades son máis pequenas e, ademais, como consecuencia de que a poboación está máis dispersa. Tamén é certo que eso pode ir modulándose nas próximas semanas, dado que a porcentaxe de persoas maiores en Lugo e en Ourense son superiores a porcentaxe de persoas maiores na Coruña e en Pontevedra. Por lo tanto, unha cousa é como empeza a presión asistencial e outra cousa é como acaba. De momento, empezou así, como acabo de explicar, e veremos como acaba. Lugo e Ourense teñen un factor de risco evidente que é o número de persoas maiores de 65 anos. Sí, sobre a parte económica do Consello, Faro de Vigo pregunta se a suspensión de contratos de servicios non esenciais supón que a Xunta deixará de pagalos, de ser así, canto deixará de pagar, cantos contratos serían, e, respecto á liña de crédito de 1.800 millóns, que cantidade estima que habrá que empregar e en canto elevará a Galicia o seu déficit? En relación coa liña de crédito, os 1.800 millóns de euros non é incremento de déficit. Os 1.800 millóns de euros é anticipo de tesorería. É dicir, se nós vamos a recibir o 50% do IVA do IRPF da nosa recaudación a través do Goberno Central por 12avas partes, pensamos que agora que o diñeiro estaba barato cando suscribimos estas liñas e que podía haber un repunte na prima de risco, automáticamente decidimos nos primeiros días da pandemia suscribir estas pólizas de crédito ante o risco de que a prima de risco suba e ante o risco tamén de un ataque á deuda pública española. Por tanto, isto foi por criterios de prudencia. Ter 1.800 millóns de euros adicionais en tesorería, isto non supón un incremento de déficit público de por sí. Sobre canto podemos incrementar o déficit público é unha resposta que está sin concretar por parte do Goberno Central. E supoño que o Goberno Central tamén a ten sin concretar para toda a nación con respecto aos seus socios europeos. Estas cuestións se abordan na conferencia de presidentes, pero de momento aínda non sabemos nin o déficit público
o que está sometido España como socio do euro, nin, en consecuencia, o déficit público que se arrastrará ás comunidades autónomas como membros da nación española. Esta era, en relación coa suspensión de contratos, como o seu propio nome indica, é suspensión de contratos, non é cancelación de contratos. Sobre o impacto económico, neste momento non o teño, porque hai multiplicidade de contratos que ten a Xunta de Galicia. Moitas veces a maioría deles non están entregados, é simplemente un contrato para a prestación de un servizo que todavía non empezou. Nese caso, pois non hai maior risco, salvo que o servicio pode empezar cando acabe o estado de alarma ou o estado de emerxencia. Pero os datos, o contido exacto de instrucción que publicaremos a próxima semana, a partir de aí poderemos facer unha estimación de contratos suspendidos e o impacto económico que isto supón nas compañías. Pero o que queremos decir é que isto facémolo para protexer os propios proveedores e contratistas da Xunta de Galicia, que saiban que esos contratos non se van a perder, senón que esos contratos se suspenden, que é unha certa garantía e un certo colchón de que esos contratos proseguirán no futuro. ABC pregunta si le molestó que ayer en el Parlamento se cuestionasen las cesiones de material sanitario a Madrid y si tienen la garantía de que todos los MIR van a aceptar la oferta de trabajo. Nosotros no tenemos la garantía de que todos los MIR acepten la oferta de trabajo, pero supoño que todos os médicos que están en formación, que cobran un salario sensiblemente inferior ao que cobrarían a partir de 1 de abril como facultativos do Servicio Galego de Saúde, a inmensa maioría aceptarán. Evidentemente, se hai algún MIR dos 300 e pico que finalizada a súa residencia se quere ir a outro servicio de saúde, pois evidentemente a ese MIR que non quere seguir traballando en Galicia non o vamos a contratar. Pero todos os MIR que queiran seguir traballando en Galicia, e ofrecemos un contrato con data 1 de abril de salario de médico adxunto. Entendo, pois, que a inmensa maioría o aceptarán. Sobre o asunto de si molestou ou non molestou ese cuestionamento da nosa decisión de ceder, máis que molestou, a min me sorprendeu que neste momento teníamos que estar discutindo sobre isto. Estamos vendo o número de mortes diarias que hai en Madrid e estamos vendo as dificultades do Servicio Madrileño de Saúde de conseguir postos de UCI. Estamos vendo as dificultades de España de conseguir respiradores e material necesario para UCI. Estamos vendo o desabastecemento que padecemos os servicios de saúde de distinto material sanitario e especialmente de respiradores volumétricos e de material de UCI. E nós tiñamos un material de UCI que entendemos que non o vamos a necesitar ata a primeira, probablemente a segunda, terceira semana de abril. Os vamos a ter nos depósitos sin máis. Xa temos algo de material en depósito por criterios de prudencia, pero o certo verdade é que ese material o tiñamos e pensamos que o lóxico era que funcionemos así. Somos un país. É ridículo esta discusión. Si o único que lle importa a alguén é ser galego, é un plantexamento ético reprobable. Pero, por si acaso hai algún que o único que lle importa é que lle prestemos servicios aos galegos, hai máis de 500.000 de galegos que viven e traballan en Madrid. Por tanto, é un disparate plantexar esta cuestión en estos términos. Non ten ningún sentido. Que galego non ten un familiar, directo ou indirecto, que traballa en Madrid ou que estuda en Madrid? Que galego non ten un familiar que se foi a Madrid e que ten a súa familia ali? Non ten ningún sentido. E ademais estou convencido, porque coñezo ben esa comunidade autónoma, que cando non necesitemos esos respiradores ou ese material e o pico de impacto de contagio, de hospitalización vai disminuindo en Madrid, vamos a ter multiplicado esta mínima mensaxe de solidaridade, que insisto, mínima mensaxe de solidaridade coa Comunidade Autónoma de Madrid.
Moi ben, pues muchísimas gracias a todos, ata a próxima.